primeira das relatoras é a miña compañeira de departamento, María. Vale, ela é profesora axudante de doutor do Departamento de Estatística, Análise Matemático e Optimización. Vale? Bueno, ela nos vai a falar do paquete NPCIRC e a análise de datos circulares. Entonces, María, cando queiras. Tela aquí, María. Ah, sí, sí. Vale, pues. Cando queiras, estás aí algo, entonces todo, vale? Gracias. Bueno, para empezar, quería dar moitas grazas á organización. Primeiro, por facernos desfrutar hoxe desta xornada. E segundo, por convidarme a estar aquí. Faime particularmente moita ilusión porque a miña primeira charla nunha xornada ou congreso foi nas sextas xornadas de R en 2019. Dos nervios que tiven fai 5 anos agora, pois hai gran diferencia. Ademais, nesas xornadas tamén falei en parte do paquete NPCIRC. Nese momento era usuaria, non me imaginaba que iba a acabar facendo eu actualizacións deste mesmo paquete. Entón, o paquete NPCIRC realmente foi publicado inicialmente no ano 2013 por María Oliveira, que era a anterior a maintainer original do paquete, Rosa Crujeiras e Alberto Rodríguez Casal. Este paquete creouse para conter ferramentas para analizar datos direccionais ou datos circulares mediante técnicas non paramétricas, que realmente era o tema da tese de doutoramento de María Oliveira. María Oliveira deixou o mundo académico, introduciuse no mundo empresarial, e cando eu empecé a tese en 2019 utilizaba moito este paquete, pero levaba uns anos sen actualizar. Entón decidimos que iba a retomar eu este paquete e intentar actualizalo cos avances da miña tese de doutoramento que tiña moito que ver coa tese de María Oliveira e coa temática deste paquete. Entón, originariamente, de feito, este paquete ten un paper que o acompaña, que foi publicado en 2014 no Journal of Statistical Software. Inicialmente xa o paquete tivo moi boa acollida. O que quero facer nesta charla é simplemente comentar un pouco que tiña originalmente o paquete, que ferramentas tiña, e comentar brevemente as novas actualizacións que estivemos facendo nos últimos anos. Non só eu, senón tamén cos meus colaboradores José Meijeiras Alonso, Rosa Crujeiras ou Irene Gaibels. Entón, para empezar, este paquete proporciónanos ferramentas para analizar datos circulares. Os datos circulares son simplemente datos que teñen soporte na circunferencia, como direccións, ángulos, pode ser a dirección da corrente marítima, por exemplo, a dirección das ondas, ou o ángulo no que escapa un animal cando é perseguido por un depredador. Na imaxe o que tedes son datos das direccións de movimento de dragonflies, non me acordo como se di isto, cabaliños do demo son en galego. Os datos direccionais, os datos circulares, non se poden analizar como datos usuais. Se vedes na imaxe, hai, digamos, máis ou menos a metade dos cabaliños do demo escapan en dirección ao rededor de pi medios, a outra metade na dirección completamente oposta. Se lle queres, por exemplo, facer unha media estes datos, isto non ten ningún sentido. Cal é a media entre a dirección norte e a dirección sur? Non existe. Entón, analizar datos circulares require de ferramentas específicas para este tipo de datos. En R existen varios paquetes para a análise de datos circulares e o máis básico que contén as ferramentas básicas é circular, e despois existen moitos outros paquetes que se centran xa en algo máis concreto. Neste caso, NPCIRC céntrase en métodos non paramétricos. Céntrase especialmente en dúas temáticas concretas. Unha é a estimación non paramétrica da densidade dunha variable aleatoria circular, e a outra liña sería a regresión, os problemas de regresión non paramétrica circular, é dicir, a estimación da función de regresión cando algunha das variables que están no problema de regresión ten natureza circular. É importante sinalar que neste contexto de regresión imos ter tres escenarios distintos, porque ti podes ter, por exemplo, se imaginas que a túa regresión é dunha variable sobre outra, podes ter unha variable explicativa circular e unha resposta escalar ou lineal.
Podes ter o caso contrario, onde a explicativa é escalar e a resposta é circular, ou podes ter o caso onde faz unha regresión dunha variable circular sobre outra variable circular. Entón, o paquete NP-Circ realmente explora estes tres casos. Vou empezar centrándome no caso da estimación da densidade circular, na estimación da densidade non paramétrica, é dicir, nós o que queremos é estimar a densidade dunha variable aleatoria, pero non asumir un modelo paramétrico detrás, senón estimar a densidade a partir dos datos. O que se adoita facer en datos circulares non é nada distinto do que se adoita facer en datos usuais. Utilizamos un estimador tipo núcleo, onde temos aquí unha función que se chama función tipo núcleo ou función kernel, que basicamente é un modelo de densidade. E normalmente depende dun parámetro de suavizado. Neste caso, o meu parámetro de suavizado é kappa. Entón, kappa vai controlar como de rugosa é a estimación, digamos. Se kappa é moi pequeno, vamos a ter unha sobresuavización. A miña estimación vai ser demasiado suave e perdemos as características importantes da densidade, pero se kappa é moi grande, imos ter un estimador infrasuavizado, de xeito que isto é demasiado rugoso. No paquete NP-Circ podemos facer a estimación, podemos obter a estimación da densidade circular coa función kernel-circ, pero para isto temos que seleccionar un parámetro de suavizado. Temos que seleccionar un kappa que sexa, digamos, óptimo para estimar a densidade. Nas versións orixinais de NP-Circ tiñamos varias opcións. Había o BWRT, que é unha regla do polgar. Basicamente é unha regla moi simple para seleccionar este parámetro. Funciona ben se a densidade descoñecida, a densidade verdadeira é unimodal, é simétrica, pero isto non é o caso cos datos dos cabaliños do demo. En casos como este, onde parece que hai unha bimodalidade, isto funciona bastante mal. Entón, tamén tiñamos outras dúas regras. Tiñamos unha validación cruzada con bw.cv e tiñamos tamén bw.pi, que é unha regla plugin baseada en misturas. Estas eran as regras que estaban disponibles nos paquetes orixinais. Na última actualización que fixemos en 2022, incluímos unha nova proposta que foi feita por José Meijeiras Alonso, na que el explora unha nova regla plugin, pero esta está baseada en ideas máis elaboradas, baseadas nos papers de Schieder e Jones, para que os que o coñezan. Entón, esta metodoloxía foi publicada neste ano no Journal of Statistics and Computing, e pois agora está xa programada dentro do paquete NP-Circ coa función BWAA de Meijeiras Alonso. En NP-Circ temos máis ferramentas para a densidade, temos certas ferramentas inferenciais como o sizer circular, pero non me quero meter demasiado neso hoxe e quero ir directamente ao caso da regresión. E centrarme primeiro no caso no que temos unha variable explicativa que é circular e unha variable resposta que é escalar ou lineal. Entón, eu quero estimar a función de regresión. A función de regresión usualmente non é máis que unha media condicional, non? O que pasa é que cando temos unha explicativa circular, claro, o 0 e o 2pi realmente son o mesmo punto. Realmente aquí, esta gráfica que tedes á esquerda, eu debería velo como xuntando o lado dereito e o lado esquerdo, e ao final, se o xuntas, tes un cilindro. Entón, neste caso, podedes imaginar que a nosa función de regresión que eu quero estimar está representada dentro da superficie dun cilindro. Queremos estimalo de xeito non paramétrico, é dicir, eu non quero supoñer nada da forma que ten esta función de regresión, simplemente quero estimalo a partir dos datos. Non vou dar moitos detalles, pero aquí o que facemos é un estimador tipo núcleo, como no caso da densidade, onde tamén teremos pois un kernel ou un núcleo, e teremos outro parámetro de suavizado. Teremos, como no caso da densidade, un kappa que temos que seleccionar. Entón, en NP-Circ, xa nas versións iniciales, tiñamos o estimador da función de regresión, que é kernreg-circ-lin, e podíamos seleccionar un parámetro de suavizado mediante a función bw-reg-circ-lin. Este parámetro de suavizado era seleccionado mediante unha validación cruzada. Despois temos o caso onde, o caso contrario, tes unha explicativa que é escalar, pero tes unha resposta que é circular. E aquí a periodicidade vémola, pois no caso contrario, realmente a parte de abaixo da gráfica e a parte de arriba que son o mesmo, entón aquí telo que unir, tes como antes un cilindro,
Pero realmente o caso é moi distinto, porque decía antes que a función de regresión usualmente non é máis que unha media condicionada, unha esperanza condicionada. E dicía ao principio que plantexarse facer unha media ou unha esperanza en datos circulares non ten ningún sentido. Entón, o concepto de función de regresión neste caso cambia bastante. Aquí é unha media circular condicional. As versións iniciais de NPCIRC tamén nos podían permitir estimar de xeito non paramétrico esta función de regresión mediante a función Kernrek-Lin-Circ, pero, de novo, temos que escoller un parámetro de suavizado. De novo, isto está programado na función BW-Rec-Circ-Lin e aquí utilizamos, de novo, validación cruzada. Por último, as versións orixinais de NPCIRC tamén nos permitían a estimación desta función de regresión no caso de que teñamos dúas variables que son circulares. E claro, aquí temos que xuntar un pouco as dúas cousas que vimos antes. A parte da esquerda e a parte da dereita desta imaxe son a mesma, pero que a parte da baixa e a parte de arriba tamén son a mesma. Entón, neste caso, a nosa función de regresión realmente está nun toro. Realmente, cando representamos no plano, parece que isto é completamente discontinuo, pero cando representas no toro, ves que a túa función de regresión sí que é continua, isto ten un sentido. NPCIRC tamén nos proporciona tanto o estimador tipo núcleo desta función de regresión no toro como a selección do parámetro de suavizado mediante validación cruzada. E tamén nos permite, que isto non o dixen antes, pero nos permite a visualización da nosa estimación no toro ou no cilindro. Vale, isto foi o que xa estaba feito cando eu empecé a utilizar este paquete. Entón, que melloras ou que actualizacións estivemos facendo no contexto da regresión? Primeiro, plantexámonos facer un contraste de hipótesis para ver se no contexto da regresión a variable explicativa realmente ten un efecto sobre a variable resposta. Porque cando faz unha estimación non paramétrica, realmente, como tes este parámetro de suavizado e depende moito dos datos a estimación, pode parecer que na curva de regresión que a curva de regresión fluctúe, pero realmente débese un pouco a aleatoriedade dentro dos datos e que non sexa debido ao efecto da variable explicativa na resposta. Entón, nos plantexámonos un contraste que plantexamos nos tres contextos de regresión circular. Vale, aquí mostro só no primeiro caso de resposta escalar explicativa circular, pero nós temos este contraste feito nos tres escenarios. Entón, na hipótese nula, asumimos que non hai un efecto da variable explicativa sobre a variable resposta. A variable resposta simplemente é unha constante máis un erro aleatorio. Vale, sería aquí na figura representado cunha liña rosa, non sei se se ve moi ben. E na hipótese alternativa o que teríamos é que realmente a resposta é unha función da variable explicativa. Esta metodoloxía está publicada desde 2021 no Journal of Statistical Computation and Simulation. Entón, engadimos a NPCIRC estes tres contrastes, digamos, nos tres escenarios distintos, coas funcións NoEffect-Circ-Lin, NoEffect-Lin-Circ e NoEffect-Circ-Circ. Realmente, o que utilizamos para calibrar o estatístico de contraste é unha metodoloxía tipo Bootstrap. Nese mesmo paper plantexámonos outro contraste no que nós queríamos estudiar a igualdade de curvas de regresión setistas distintos grupos. Por exemplo, temos no paper un exemplo de datos reais bastante chulo, no que hai uns biólogos que fan un experimento con grilos e ven a dirección na que escapan estes grilos cando ti os molestas. O que pasa é que hai algúns grilos que escapan mediante salto e outros que escapan correndo. Entonces, os investigadores querían ver como afectaba a dirección desde que lles das desde que molestas, non? Eles o que lles facían cunha xiringa inxectaban un pouco de aire. Entón, esa dirección desde a que ti inxectas o aire afecta o ángulo no que les escapan. Entón, para iso podes estimar a curva de regresión. Se facemos o contraste de non efecto, o contraste de significación de antes, vimos que sí, pero hai diferencias entre os grilos que saltan e os grilos que corren. Entonces, fixemos un contraste para ver se realmente as curvas de regresión en distintos grupos son a mesma. E, de novo, tamén fixemos este contraste nos tres escenarios distintos de regresión circular e calibrando o estatístico de contraste mediante Bootstrap.
Bueno, no caso dos grilos, sí había diferencias significativas na función de regresión entre os grilos que corrían e os que saltaban. Podedes facer este contraste en R con NP-circ coas funcións ANCOVA-circ-lin, ANCOVA-lin-circ e ANCOVA-circ-circ. Quero mencionar que cando fixemos as actualizacións do paquete intentamos manter un pouco a nomenclatura original do paquete con esta diferenciación de circ-lin, lin-circ e circ-circ. Agora hai xa tantas novas funcións que creo que isto queda un pouco repetitivo, entón plantexámonos que na seguinte actualización poñer simplemente un argumento que nos indique o caso de regresión onde estamos. Despois, outra segunda metodoloxía que quixemos incluir no paquete é a que saliu dunha estadía de investigación que fixen en Bélxica coa profesora Irene Geibels. Aquí o que nos plantexábamos era, imos ao primeiro contexto de regresión, onde teño unha explicativa circular e unha resposta escalar, pero agora plantexome que a miña resposta pode ser moi xeral, pode ser datos de moi distinto tipo, poden ser datos de conteo, poden ser datos moi asimétricos, binarios, poden ser proporcións. Entón, o que nos plantexamos é, a distribución condicional dos datos podes asumir un modelo paramétrico. Nos datos de conteo, por exemplo, poderías asumir unha Poisson, ou nos datos que son binarios poderías asumir unha Bernoulli, e facer unha especie de regresión xeralizada, pero cunha resposta circular. Unha regresión xeralizada, pero onde ti podes escoller a distribución que ti queiras para a resposta condicionado a un valor da explicativa. Algúns dos exemplos que fixemos, por exemplo, foron ver o número en macacos nun experimento onde se lles daba un estímulo visual que era unha dirección, non? Uns puntos que se movían en distintas direccións. Entonces, inflúe a dirección na que se moven os puntos no número de spikes cerebrais que sofrían no cerebro. Eso era o que querían ver os investigadores. Entón, neste caso, por exemplo, asumimos que a distribución condicional era unha Poisson e que dependía da dirección dos puntos que se movían, que era unha variable circular. Como estimamos aquí a nosa función de regresión xeralizada? Pois utilizamos a log-verosimilitude local, quero decir, nos asumimos a distribución condicional, depende dun parámetro, o parámetro depende da variable explicativa circular, e maximizamos a log-verosimilitude, pero de xeito local, tamén cunha función tipo núcleo, e tamén teremos que seleccionar un parámetro de suavizado. Entón, isto témolo programado en NP-circ, coa función circ-local-lic, e podemos seleccionar o parámetro de suavizado con esta función de aquí, bw-circ-local-lic, que é unha regla plugin, pero baseada nas ideas de log-verosimilitude. E quero destacar aquí que se o que asumimos da distribución condicional é simplemente unha normal, o que temos é o estimador da función de regresión no primeiro caso. Pero que además desarrollamos unha regra para seleccionar o parámetro de suavizado, que inclúe tamén este caso, que vos decía que a única opción que tiñamos aquí para seleccionar o parámetro de suavizado era a validación cruzada, que no contexto circular non funciona moi alá. Entón, esta metodoloxía permitiunos obter un parámetro de suavizado plugin tamén no caso da regresión usual, que funciona, a verdade, moi ben. A última actualización que quería contar era sobre regresión modal. E non sei se moita xente coñece a regresión modal, pero basicamente comentaba todo o rato que a regresión simplemente é unha media condicional. Sí, unha esperanza condicional, esa é a función de regresión usualmente. Pero nos podemos plantexar problemas de regresión estimando outra característica condicional. Por exemplo, a mediana ou os cuantiles, iso é a regresión cuantil, que se utiliza tamén bastante. E nós neste traballo plantexámonos estimar as modas condicionais, que non teñen por que ser únicas, tipo de ter varias modas condicionalmente. Aquí o que tedes son uns datos tamén dun experimento con datos con animais, neste caso peixes. Neste caso tiñan un acuario cuns peixes e querían ver como estes peixes escapaban dun depredador. Entón utilizaron un robot, porque claro, se pos un depredador no acuario, os teus peixes acaban mortos. Utilizaron un robot disfrazado cun cadáver de peixe adulto que movían por control remoto e perseguía os peixes pequeniños. Entón, o que querían ver é, en función da dirección na que o robot se acercaba ao peixiño, en que dirección escapa o peixe.
Se utilizamos, bueno, neste caso estamos nunha regresión onde as dúas variables son circulares, e se utilizamos unha regresión usual, a regresión en media, digamos, obtemos esta estimación de aquí, o que está en azul serían unhas bandas de confianza, entón vedes que aquí a banda de confianza é moi grande. E, de feito, a nosa estimación en varios puntos está en sitios onde temos moi pouquiños datos. Entón, o que fixemos foi, en vez de estimar a media condicional, estimamos as modas condicionais. E obtivemos isto de aquí da dereita. A estimación estaría en vermello e teríamos as bandas de confianza en azul. E que saco de aquí? Porque aquí no centro teño solo unha moda, pero aos lados teño dúas modas. Pois o que sacamos era a conclusión que realmente os investigadores querían ver, que cando o peixe que quere escapar, ve o seu depredador pola dereita ou pola esquerda, polos lados, onde ten os ollos, onde está vendo ben o depredador, entón escapa e ten unha resposta que se chama contralateral, que é unha resposta, digamos, lista. É a resposta óptima en términos matemáticos para poder escapar. Pero, cando o peixiño ve o depredador desde o lado frontal ou desde a cola, onde non ten os ollos, entón hai algúns peixes que escapan de forma contralateral ou escape óptimo, pero hai outra moda que escapan ao lado oposto. Este é un escape que non ten ningún tipo de sentido, pero é que non están vendo realmente o depredador. Entón, como estimamos estas modas? De novo, fixemos isto nos tres escenarios de regresión circular. Aquí vouno representar só no caso do cilindro, pero as modas realmente son os máximos da densidade. Entón, neste caso, serían os máximos da densidade condicional. Entón, o que facemos é estimar primeiro, non paramétricamente, a densidade condicional. Aquí teríades a densidade condicional nun cilindro. E despois a isto, pois, intentamos calcular os máximos locais desta densidade condicional. E obtemos algo así. Este sería o meu estimador das modas. Formalmente, os máximos simplemente son aqueles valores nos que a primeira derivada é cero e a segunda derivada é menor que cero. Entón, eu estimo non paramétricamente a densidade condicional e despois tomo os máximos. Isto programámoslo en NPCirc tamén. Temos as funcións modalRegCircLin, modalRegLinCirc e modalRegCircCirc. E aquí tamén temos que seleccionar parámetros de suavizado. Para que? Para estimar a densidade condicional. O problema é que non hai un parámetro, hai dous. Vale? Para estimar a densidade condicional necesitamos dous parámetros, un asociado a unha variable e outro asociado a outra variable. Entón é un problema un pouco complexo. Propuxemos unha regra baseada nunha especie de validación cruzada modal e témola tamén aquí programada en BW modalRegCircLin, LinCirc e CircCirc. O que pasa é que, bueno, tarda bastante, verdade que isto é unha cousa que nos gustaría actualizar de novo, poder facer algo un pouco máis elaborado. Entón, esta metodoloxía da regresión modal con datos circulares está publicado en Annals of Applied Statistics desde 2023. Entón, que quereríamos facer agora? Moitísimas cousas. Entón, gustaría meter tempo para poder actualizar o paquete e meter cousas que, bueno, realmente non fixemos nós, pero están na literatura e non están en R. Entón, hai por aí, pois, por exemplo, para densidade, contrastes de bondade de axuste. Hai un modelo paramétrico que realmente sexa o correcto para os datos. E podes facer un contraste baseando nun estimador non paramétrico. Se o estimador non paramétrico se parece moito a ese modelo paramétrico, podes facer un contraste e ver se realmente ese modelo é axeitado. Para a regresión poderíamos facer o mesmo. E todos estes contrastes están disponibles na literatura, pero todavía non están disponibles en R. Despois, todos os modelos de regresión que presentei son univariantes, só podemos ter unha variable explicativa. Pero nos gustaría tamén incluir neste paquete modelos de regresión onde ti tes múltiples variables explicativas. En concreto, neste contexto, estamos traballando xusto agora, queremos mandar mañá, posiblemente o paper, a revisión. Estamos traballando en modelos single index, que son modelos nos que ti tes múltiples variables explicativas. O que pasa é que nos modelos non paramétricos, se temos demasiadas variables explicativas, temos a maldición da dimensionalidade. Isto non funciona moi ben. Entonces, para paliar eso, pues temos os modelos single index, que entón, como imos mandar o paper posiblemente mañá, espero tamén temos o código e incluílo en NPCirc. E moito máis.
porque ao final este NPCIRC é un proxecto colaborativo de xente que traballamos dentro do noso grupo de investigación en datos circulares, non só meu, entón a idea é que non fagamos un paquete de R de cada paper, senón que todas estas ferramentas que están dentro do contexto de non paramétrica circular vayan incorporándose o paquete NPCIRC. E isto é todo pola miña parte. Moitas grazas pola vosa atención. Gracias, Gracias, María. Non sei se alguén ten alguna pregunta ou comentario para María. Bueno, escoitando esta charla, que algunhas cousas menos ou menos xa sabía, ¿no? Vexo que vades facendo un montón de actualizacións relacionadas con técnicas de datos circulares. A miña pregunta é, veñen vos unhos datos, entonces suxirenvos seguir avanzando na metodoloxía ou avanzamos na metodoloxía e despois buscamos os datos? Pois as dúas cousas, depende un pouco do proxecto. Por exemplo, dentro do paper que fixemos en Bélxica, dentro da verosimilitude local, aquí sí que queríamos facer esta metodoloxía, despois fomos buscando exemplos, pero, por exemplo, cando aplicamos isto, os datos que comentaba dos spikes neuronales en función da dirección, démonos conta que asumir unha Poisson aquí, por exemplo, quizáis non era de todo correcto, porque vimos tamén na literatura da neurociencia que neste caso a varianza parece que tamén cambia coa dirección, coa dirección dos puntos. Entón, ao final, acabamos facendo outro paper, isto tamén está en NPCIRC, o que pasa que non me daba tempo a falar de todo, un paper que está en Biometrics, na que asumimos, digamos, unha Poisson doble. Na Poisson a media e a varianza son a mesma, entón, neste contexto, a media da Poisson cambia coa variable circular, pero a varianza da Poisson tamén cambia. E vimos, efectivamente, que hai cambios moi significativos na varianza en función da dirección dos puntiños. Pois moi ben. Pois, sí. Moitas gracias, María. A verdad que a presentación foi moi interesante. A verdad que eu non sei nada de datos circulares e, bueno, hasta me enterei de algo. Entón, claro, seguindo un pouco ca pregunta que che fixo María, claro, a mí os exemplos que pos para mí quedanme moi alleos, pero ocurríseme ao facer a túa presentación que ti cando tes unha serie de tempo, imagínate a serie de turismo compórtase dunha maneira circular ao largo dos anos, vai tendo picos. Poderías aplicar datos circulares? Sí, de feito, eu suelo traballar, é verdade, con datos de animales, datos meteorolóxicos, pero tamén hai moita xente que aplica estas técnicas a, por exemplo, cando ti estás interesado en un fenómeno, en cando sucede un fenómeno, pero só te importa, por exemplo, só me importa o día da semana, ¿no? Por exemplo, para ver chegadas a urxencias, canto cambia eso considerando o día da semana. Non estás interesado na serie de tempo, senón só, hai máis chegadas a urxencias en fines de semana, en lunes, entonces realmente eso é un dato circular, a semana é periódica. En este tipo de casos, pois sí. Incluso considerando a serie temporal, pois tamén se podería aplicar, ahora sí, tendo en conta esta dependencia temporal. Pero a serie temporal como que tendrías que dividir, ¿no? Para aplicar... Sí, realmente do que máis teño coñecemento é cando non tes a serie temporal, non? Simplemente te interesa cada trozo, sí. Muy bien, pues agradecemos de nuevo a María.